vostede al respecto, pois dun debate público que surdiu nas últimas semanas, unhas declaracións que pouco menos que deron entender que vostede non ten absoluta ni a mínima idea sobre a política de recursos humanos que se está practicando no Servizo Galego de Saúde e a política de cobertura dos permisos, das baixas e das vacacións do persoal fixo. Dixo vostede que o tema dos contratos eventuais dun día era pois algo puntual, que non debía suceder pois moi a miúdo. Sin embargo, vostede debería saber que para comezar existe un recurso nas coberturas deses permisos, deses baixas e de vacacións, vostede sabe perfectamente, en torno a un 50%, a maioría non se están a cubrir ou se están a cubrir con persoal fixo, o que, por unha banda, fomenta o paro de persoal eventual e, por outra, obriga o persoal fixo a unha movilidade da que non debería estar obrigado. Por outra banda, estáse abusando de contratos ou de tipos de contratos que se están a empregar mal. Vostede tamén debería saberlo, porque isto se leva facendo moitos anos. O problema é que nos últimos anos o abuso é todavía máis grave e aínda por enriba con máis coaccións e con máis precariedade laboral nese tipo de contratos. Estánse a empregar, como denuncian as traballadoras e traballadores públicos, contratos de acúmulo de tarefas que deben usarse para incrementos de carga de traballo como contratos de forma habitual para cubrir baixas, vacacións e permisos. Están empregando vostedes contratos de días e de horas de persoal que non está inscrito nas listas pool de maneira habitual e obviamente ese persoal non ten outra opción que coller eses contratos porque se non os collen vense ante a ameaza de quedar sen emprego, de ser enviadas a fin de esa lista. E ademais, vostedes están producindo en moitos casos que esta política de recursos humanos cause que existan contratos que se rescindan incluso antes de ser asinados e mesmo que o persoal se mova polos distintos servizos cando ten contrato asignado nunha planta. En resumo, unha serie de políticas de recursos humanos que vostede debía coñecer e que, sin embargo, parece non ter nin idea. Por certo, señora consellera, ten vostede prácticamente a todo o persoal na súa contra. Temos agora tamén esa folga de médicos e médicas. Moitas gracias.